é que a nosa comarca, como todos sabemos, dista 100 km da capital da nosa provincia, pero lindamos coa comunidade leonesa do Bierzo e con Lugo. Esta situación fai que se mesturen distintos trazos lingüísticos que dean lugar a un dialecto que nos distingue mesmo dentro do que Francisco Fernández Rey di que é a nosa zona dialectal, que sería Oriente Central. Francisco Fernández Rey divide en 3 bloques a dialectoloxía galega, pero que ocorre? Que a situación xeográfica do Valdeorrés fai que dentro dese bloque constituamos unha subárea con trazos propios que nos distinguen dos demais. Pero é que ademais dentro desta subárea hai unha isoglosa moito muto que nos distingue dúas microsubáreas. Unha sería o Boloviana e outra sería Valdeorras Occidental, que é onde nos imos centrados. Os trazos característicos que temos aparecen na nosa fraseoloxía. Cando temos un refrán, unha expresión que usa a nosa dialectoloxía, pois o lóxico é pensar que este refrán pertence a Valdeorras. Por exemplo, a palatalización de a nos adverbios de lugar e aquí e i e li aparece na expresión e i vai un. A evolución do grupo latino ult en ui, de multum, evolucionaría en castelán a mucho, en galego a moito, pero nós deixámolo en muito. Temos, por exemplo, o refrán en Larouco moito viño, pero pan pouco. A terminación dos sustantivos e os adxetivos en au como irmau témolo no seguinte dialoxismo. Marzo marceiro tivaste e eu quedo, que responde o mes de marzo. Con 3 días máis que me faltan e outros 3 que me presta meu irmau abril, pelexos eiche facer mil. A formación do plural en is nos sustantivos e nos adxetivos rematados en n, ou nalgúna variante na que nós os fagamos rematar en n. Por exemplo, o adxetivo bo, normativo sería bo, pero en Valdeorrés nós dicimos bon. Por tanto, como facemos o plural en is? De bon, bois. Comer fungos con aprensión fan dano a tos bois. Refírese aos vos. A formación do imperativo dos verbos da primeira e da segunda conxugación nos facémolos en ai ou en ei, non dicimos collede, dicimos collei. E temos, por exemplo, esta expresión virse das pimpirillinias, madre casaime, e non casádeme. Temos a presenza de castelanismos léxicos, produto desta situación xeográfica. Ave que corre nada e vuela a cazuela, incluídos o moucho e a bubela. Poderíamos pensar que isto só é unha traducción do castelán, pero non tería sentido. Por qué? Porque si é certo que a primeira parte do refrán existe en castelán, ave que corre nada e vuela a la cazuela, pero nunca podría ter unha continuación, porque sería incluídos el búho e la abubilla. A bubilla non rima con cazuela, polo tanto, isto é un refrán valdeorrés que usa un castelanismo, pero porque é propio da nosa zona, non porque sea unha traducción. É diferente ao que ocorre, por exemplo, coa palabra senderilla. Aquí non é un castelanismo, porque senderilla non existe tampouco en castelán. É unha castelanización dunha forma galega. Volta e media ao pé, senderilla é, refírese a unha seta, a sendeiriña. Significa que se lle damos unha volta e media resiste esa forza e esa seta a que temos diante. Pero resulta que en galego sería sendeiriña, en castelán, senderuela. Non é un calco, non é unha traducción, simplemente é unha castelanización, unha mala castelanización dunha forma galega. E tamén temos a presenza de hiperenxebrismos en refráns como febreiro ou ebeiro, e non obeiro, que sería o que correspondería. En este caso, cando temos a dialectoloxía